Moi boas tardes dende Viveiro, boas tardes por dicir algo porque dende logo non parou de chover en toda a tarde, o que fai que a esta hora aínda estean decidindo se vai sair esta procesión da Esperanza da Resurrección ou non. Tería que pasar un milagre para que esta procesión saia, porque dende logo, como digo, non pinta ben. Nós estamos moi pendentes aquí na Hora Galega desta procesión, que é unha das máis recentes, xa que comezaba no ano 2010, pero xa é unha das máis importantes da Semana Santa viveirense. Vemos pois a xente aquí agora esperando cos últimos preparativos e, por suposto, agardando a que sí que poida sair a procesión, pero como digo, compañeiros, quedamos moi pendentes aquí nos claustros de San Francisco en Viveiro. Aquí en Viveiro, as mulleres da Irmandade de Santa Cruz xa se están preparando, están cos últimos preparativos para sair en procesión, aínda que non sabemos se poderán sair ou non aínda polas condicións meteorolóxicas, pero a emoción e a ilusión do día non lla quita ninguén. Estamos agora mesmo con Mari Carmen, ela é a encargada da Irmandade. Que tal, Mari Carmen? Hola, boas tardes, por decir algo. Por decir algo, non? Porque claro, hoxe coa chuvia non sei se a esta hora xa sabemos se vai sair ou non a procesión. Non, nós sempre esperamos a última hora para a decisión final. A cousa non pinta ben, pero xa decidiremos. Agora estamos no momento dos preparativos. Como vos preparades? A ver, hai distintas seccións. Hai a sección dos achós, que van de alguna maneira escoltando todo o que é desfile procesional. Eses levan aos traxes blancos e as capas de terciopelo verde. Van á sección das levadoras, que son as que portan a anda coa imaxen da Esperanza de Resurrección. Hai a sección das nenas aspirantes pequeniñas. Hai a sección da banda de tambores. É dicir, hoxe teremos vestidos aproximadamente máis de 400 persoas. Mira, dunha forma resumida, poderíasme contar como xurdeu a idea desta procesión, que é unha das máis recentes, comezou no ano 2010, a procesión da Esperanza da Resurrección. Sí, porque a nosa Semana Santa de Viveiro é unha Semana Santa cronolóxica. Entonces vai desgranando o que é a pasión no Gólgota. Que pasaba o sábado? Que quedaba aí un día? Sábado quedaba un día deserto hasta o domingo de Resurrección, e pensamos que era bon encher ese día por moitas razóns, para seguir a cronología e para o turismo, que tamén é un aliciente. Pois moitísimas grazas. Imos preguntar rapidamente, a ver por aquí, como vos chamades? Ángela. E ti? Aldara. Que aniños tedes? Eu 8, 6. E canta ilusión vos fai hoxe sair na procesión? A mí moitísima. Moitísima. Son para comelas, de verdade. E as nais, así rapidamente, que para vos ver as nenas tamén en procesión con vos? Pois moita ilusión e ver que hai continuidade, que elas siguen. Claro. Moitísimas grazas, pois xa vedes, compañeiros, a ver se pode sair a procesión, porque como vedes, aínda que sexa unha das máis recientes, é tamén xa unha das máis importantes da semana viveirense, da Semana Santa. Está agora mesmo aplaudindo porque vemos que a imaxe da Nosa Señora da Esperanza está volvendo cara aos claustros de San Francisco, porque polo menos puideron desfrutar, como digo, houbo milagre, puideron desfrutar duns 10 minutiños desta procesión da Esperanza da Resurrección. Neste momento vemos como volven a levar a imaxe cara onde estaba, dentro desa carpa, pero, como digo, polo menos a xentiña de Viveiro puido disfrutar e moito da procesión, aínda que foran 10 minutiños. Imos falar rapidamente con algunhas persoas que están nesta procesión, con algunhas destas mulleres da Irmandade. A ver, polo menos puidestes disfrutar dos minutiños, non? Polo menos foi posible uns minutiños, pero a lluvia non perdona, non. Unha pena. Pero, bueno, que supón para vos polo menos sair na procesión, aínda que sexa estes minutiños? É moi importante porque é unha tradición e traballa moitísimo xente todo o ano para que salga a procesión, e aínda que sexa uns momentiños,
Pois sí, é moi importante. Vémoste incluso emocionada. Agora tamén vemos a toda a xente aplaudindo porque era xente que levaba esperando moitos días por este momento, non? Todo ano traballando para que salga todo ben, pero bueno, a lluvia é así, a chuvia é así. Nesta Semana Santa viveirense hai que dicir que o que vemos é a cronoloxía da vida de Cristo este sábado, non é moi importante porque esta procesión empezou no ano 2010 porque quedaba un día aí, non? Morto, por así dicilo, e como xurdiu a idea? Pois as ideas creo que de Mari Carmen Chip e de toda esta xente que traballa todo o ano, pois bueno, pois é unha pena pelas de estar organizando e que veña este mal tempo, pero bueno. Bueno, pois moitísimas grazas, como dicía compañeiros, aínda que fora por 10 minutiños a xente puido desfrutar de algunha maneira desta procesión da Esperanza da Resurrección e quero despedirme con esta imaxe da Nosa Señora da Esperanza. Mirade que bonitiña está, que como digo, volve a entrar despois de poder sair neste sábado santo, compañeiros. Foi un chisquiño, pero polo menos pudo que alegría que sair esa imaxe.